persoa que é a guía, pode ser un chico ou unha chica, que saque ese punto. Fai unha vez e logo todas os demais imos imitar ese punto. Vale, por iso hai que estar moi atentas. Que seamos o suficientemente tolerantes, ¿sí? Como para que podamos confrontar as ideas sin necesidade de chegar a nada máis. Sí? Nin a violencia, nin a impoñer o noso... Nomes como Mendiño, Johan de Cangas, Martin Kodak...